Ola, que tal? O meu nome é Celia e veño a contarvos un pouquiño sobre o meu traballo. A miña tese titulase O impacto do cambio climático na estructura da atmosfera e centrámonos, neste caso, nas capas medias e altas desta. Foron as miñas inquietudes persoais as que me levaron a escoller esta temática, xa que dende moi pequena pois sempre tiven ese interés hacia a atmosfera e os fenómenos que suceden nela. O plan de traballo divídese en 3 tarefas, pero os obxectivos principais son a análise da evolución das capas da atmosfera baixo escenarios de cambio climático, a súa representación en modelos, etc., así como análisis de tendencias futuras. Para iso, como comentamos, utilizamos modelos. Actualmente estamos traballando co modelo do WACAM 6. Estamos traballando no CESGA, en Santiago de Compostela. Por outra parte, tamén temos outro obxectivo que é un pouco máis teórico, que sería buscar explicacións máis completas sobre fenómenos como pode ser o de arrefriamiento estratosférico. E ata aquí un pouco a presentación do meu traballo.